Fermoso, imos a outro lugar precioso, Levámosvos a un sitio tan especial. E por qué? Mirade, hai cousas como esta. Estades vendo auténticos pavos reais, Dá gusto velos porque, atención, ademais son pavos reais todos brancos. Que bonito. E todos os pavos reais que hai neste lugar tan fermoso responden ao mesmo nome. Pa. Pa. Ti dis pa, aí os veñen. Ves, eu dixen pa, xa me escoitou. Aí o ven, aí o ven. Pero estades vendo tamén que hai outros bichiños. Hai quicos, hai parrulos, hai gansos, hai tartarugas neste sitio. Un sitio, ademais, onde os animais teñen un traballo ben especial, Rocío. Bueno, que queremos xa dicir o sitio que é, non? Porque é a residencia de maiores da Estrada. Ali hai 120 residentes que están, por suposto, contentísimos de convivir pois con todos estes bichiños. Ademais, moita desa xente no seu día foron gandeiros e están contentísimos de estar aí vivindo entre animais. Estes pavos reais brancos que estamos vendo viven coma reis. Son as auténticas estrelas desta residencia de maiores na que nos atopamos na Estrada. Pero que, ademais destes animaliños, os residentes que viven aquí tamén poden desfrutar e moito doutras 10 especies de animais. Cantos metros cadrados tedes de terreo aquí na residencia? Hai sobre 25.000 metros de terreno. Fixemos uns paseos para que eles poderan pasear e incluso temos un lago abaixo tamén, aí onde lle temos as ocas e os patos e despois temos os pavos reales e os quicos alá ao fondo. Xa teñenos como se foran os netiños. Sí, sí. Esa galiña que está ali criando os seus pitiños, ten ali debaixo os huevos que dentro de poucos días van a nacer. Incentivos a salir a fora. Para mí é unha luz de vida. Sí. Isto que veña aquí é que te encontres animaliños que están aquí criando, que andan correteando por aquí, a xente toda mirando por eles, que bonitos son. Patos e ocas, que é moi bonito, que a xente que ven ver os seus enfermos, pois veñen a velo aquí porque chama a atención de bonito que é. Son esencial para que estea a xente detenida. Las gallinas me gustan más. E por qué? Yo qué sé. Y el gallo tan provocativo. Provocativo. Sí, señora. Que vengo pasades aquí, Pues sí. Todos os nenos, todo o mundo que ven aquí a visitar o enfermo, todo o mundo ten que baixar aquí a ver estes. Fun gandeira, corazón, Sí. fun. A mí me gustan os animales, velos moito, velos, pero nada máis. Que traballen outro. Eso mismo, traballei moito, corazón, traballei moito, cielo, con tractor, con vacas. A ver, que nos está dicindo? Las mujeres de gallegas tienen un corazón de oro. No, un día o que máis nos gusta son os pavos reales. Os digo sempre, os animales son moi bonitos, máis inteligentes que nós e máis cariñosos que nós. Os animales que queren a un de verdad, queren a un de verdad. A ver, Conchita, xa estivemos no voso particular lago. E agora chegamos a vosa... ¡Ponte! Moi ben. Estamos vendo os peixes e máis as tortugas. Tortugas hai 4, peixes non os dei contado, debe haber así como 8 ou 10, son da aldea. Entonces eu estar en contacto coa naturaleza e cos animales é o que me tira. Esta é a túa tartaruga. Como se chama? Susi, el 96 encontraba yo en la carretera cruzando. Escollín esta residencia por eso, polo entorno que ten. Pavo real. Pavo real. Pavo real. A todos los que me escuchan.